A concelleira de Promoción Económica e da Cidade, Anabel Gulías, achegouse hoxe á Praza de Abastos para ver o avance das obras que se están a desenvolver no primeiro andar. Nesta visita defendeu que a renovación era necesaria para atraer o mercado ao presente. A ninguén se lle escapa que os mercados tradicionais foron evolucionando e o mercado de Pontevedra pois non podía permitirse seguir anclado pois nos usos que se lle daba, sobre todo esta primeira planta que estaba casi semibaleira. Lembrou que se está a traballar para converter o primeiro andar nun espazo gastronómico no que a xente veña a mercar e a degustar produtos preferentemente do andar de abaixo. Eu, cando me preguntaban si quería que isto fose un espacio gastronómico de referencia con numerosos chefs internacionais, dicía que non era o que eu buscaba, que estaba moi ben, que non estaría mal que ningún chef estivese aquí, por suposto, pero non é o que buscamos. O que buscamos é que o mercado funcione como tal, como mercado. Polo tanto, será un dos criterios que primemos. Ademais, haberá lugar para a programación de actividades, entre as que terá especial importancia o Ganapán, espazo de lecer para o público infantil e familiar. O Ganapán é un espazo infantil onde se permite a conciliación das traballadoras e dos traballadores do mercado, pero tamén un espacio que achega aos máis cativos, as máis cativas da casa, a experimentar con sabores e a experimentar con comida e con produtos dende unha perspectiva pois moi específica. Entonces, podemos anunciar que o Ganapán vai a ser parte moi importante deste novo mercado e, polo tanto, as nenas, os nenos de Pontevedra pois poderán achegarse ao mercado dunha forma diferente. Tamén se manterán propostas programadas neste espazo como a 7ª feira. E logo van a continuar actividades que, como dicíamos, naceron aquí como 7ª feira, ese mercado de deseño e arte que todos os sábados, pois todos os primeiros sábados de cada mes, pois acompañaba e constituía unha economía diversa e diversificada para este mercado. A concelleira de Promoción Económica puxo a énfase nos traballos non visibles de reforma e de adecuación do espazo. Eu quería recordar que fixemos un esforzo importante en que os postos tiveran extracción de fumes para poder elaborar estes produtos, que tivemos que facer tamén un esforzo no traslado dos elementos decorativos e mobiliario obsoleto que había aquí, na posta a nivel do chan, no tratamento e na reparación con pintura de todos os postos que estaban nunhas condicións pois un pouquiño precarias, nas instalacións de abastecemento de auga para as conexións temporais coa zona central. Mentres a obra avanza, a tramitación das bases para a definición dos usos e a adxudicación dos postos segue o seu curso. O obxectivo é que o primeiro andar este funcionando no primeiro trimestre do vindeiro ano.